Non vira a cámara que eu mesmo puxen aí para gravarme e así. Ola, son Xoan Mario e son parte do xurado da nova edición de Youtubeiras, da sexta edición de Youtubeiras. Que me motiva a ser xurado desta edición de Youtubeiras? Impoñer o meu criterio dictatorial de gallegueiro cerrado. O que me vai conquistar como xurado vai ser un punto de vista crítico, comentarios controversicos e moitos porquiños. O consello que lle daría á xente que participa neste concurso é que busque os seus elementos diferenciais como persoa e como creadora, que se esforce en crear narrativas comunicativas dinámicas e amenas para a espectadora e que me diga que son moi ordeada, moi ben e moi limpa. Non vos esquezades de escribir as vosas canles antes do 15 de novembro para gañar a oportunidade de gañar fantásticos premios e a honra de ser un youtuber gallegueiro recoñecido. Para a rede, a nosa.